A Santa María. Santa María que é a patrona? A patrona de Ordenes, sí. En que consiste a celebración? Bueno, fan a comunión a moitos nenos, a misa, e nada, a procesión. É o día máis grande que é a Santa María. Son as festas propias de Ordenes. É claro, hoxe é un día afortunado para os nenos que fan a comunión porque, claro, é un día grande das festas máis grandes de Ordenes, que son propias. Está moi ben isto. Eu, cando era mozo, viña aos bailes aquí algunhas veces, pero ahora, a esta edad... Yo soy de Barcelona, pero vengo aquí y este día, si estoy, vengo a misa. Despois da solemne misa en honor a Santa María, comeza xa a respirarse o ambiente de festa aquí en Ordes neste día grande das súas festas patronais. Esta festa grande aquí en Ordenes é unha festa moi boa. Esta banda, vexo que é unha banda que é unha das bandas que toca moi ben. E queremos que todos veñan a disfrutala. É un día que sempre, polo menos, ves a xente do pueblo. Bueno, hai para todos os gustos, todo tipo de música, orquesta, moi ben. Pois orquestas, e despois tamén polos bares da zona, pois, degustación de pinchos, por exemplo. Animarse a todos a vir, claro. Se non é pola festa, moitas veces non ni nos juntaríamos.